Moi boa tarde. Non sei se me escoitades ben, temos un pouco de barullo por aquí, pero é que estou con Vicente Manso, que está en pele en plena faena. Mirade. Buah, espectacular, Sí, señor. Tes unha precisión de cirurxán, Vicente? Jesús, Que maravilla, que maravilla. Mira, non me salpicou nada. Hoxe ven Vicente Manso porque, sí, aínda seguimos en tempo de poda, aínda que xa estamos aí case no límite, pero queremos insistir unha vez máis porque, tristemente, a actualidade así non lo reflicte. Non sempre se fan este tipo de tarefas do campo, digamos, de xeito seguro. De feito, a pasada semana, sen ir máis lonxe, nesa parroquia luguesa de Veral, un home perdía a vida cando estaba facendo algo moi semellante, podando un árbore nun terreo familiar ou caerlle unha pola encima. Insistimos moitas veces en que fai falla ter unha serie de aspectos de seguridade clarísimos para facer estas actividades, pero, Vicente, non deixamos de dar estas tristes novas. Pois sí, por eso estou aquí, en parte, porque, tristemente, a semana pasada houve outro morte, en Pontevedra fai 2 días outro accidente. Sí, na Lama tamén. O que nos está dicindo as noticias é que a motoserra sigue sendo a ferramenta que máis accidentes provoca no mundo rural. Moitas veces por exceso de confianza, non? Como sinalamos tantas veces. Por exceso de confianza, por unha falta de formación, por unha falta de destreza. O que acabo de facer non é máis que destreza. Claro. A máquina, como un coche, necesita dun entrenamiento, necesita dunha formación, necesita de un procedimiento de traballo. Bueno, hai que dicir que antes de poñerte aí mans a obra, estivese delimitando... Pode quedar con non se quere, pero hai que traballar, non sei se me convence. Digo que antes de poñernos aquí, mira que isto, porque será un acting simplemente, estivese un pouco acotando a zona, medindo, dicíndome, ponte de aquí, que aquí non van chegar... Ao lado dun motoserrista non pode haber nadie a menos de 2 metros. Tiven que poñerme todos estes elementos e que toda precaución... E vaya por diante que non debemos traballar cunha motoserra nun espacio cerrado, cunha motoserra de combustión. Un galpón, dices, porque hai xente... Non, un galpón sí, porque hai ventilación, vale? Pero nun espacio cerrado non, para iso hai outras motoserras que son as de batería ou eléctricas, vale? O que pasa é que aquí vamos a estar un ratiño de nada. Sí. Entonces, as motoserras tamén xeneran moito ruido, por iso tiñas uns protectores. Aquí estaban. E esas virutas que poden salir da motoserra, por iso levabas unhas gafas. Eu levo unha protección facial e tú levabas unha protección ocular. E afastada da bondo para que non me mancar. Pero que compre decir que, inda que tiñamos que facer este traballo sós, que a xente estea a 2 metros, compre tamén dicir que debería de estar alguén sempre pendente, non? Pois hai un accidente. Bueno, o traballar no monte nunca é cousa de un, é cousa de 2 ou incluso de 3. 2 están traballando e outra persona está controlando que non se arrime un ao outro, mirando. É o que laboralmente, técnicamente, chama recurso preventivo, que teñen as empresas. O que ocorre é que nun ámbito familiar, nun ámbito doméstico, non hai un recurso preventivo, non está unha persona mirando, porque se estuvera unha persona mirando, desde logo, evitaríamos moitos riscos e non se farían cousas que realmente se fan. É que se fan muchísimas imprudencias ca motoserra. Unha das máis grandes, precisamente, é subirse a un árbol, como ocorreu a semana pasada, a despolar un carballo, que cada rama tiña 2 toneladas. Vamos... Porque iso de despolar, entendo que será ir limpando un pouquiño de polas árbores. Tradicionalmente, non sei se vos acordades que había o que se chama o demoucado dos árboles. Para que? Para aproveitar as vigas ou para aproveitar a madeira sin ter que talar o árbol desde o suelo. Usábase nos carballos, usábase incluso nos chopos, usábase... Son pezas moi grandes, moi pesadas. Claro, pero pero cortábanse pezas máis pequenas. Que ocorre agora? Ocorre agora que ese desmoucado non se fai co ánimo de sacar vigas ou tal, faise co ánimo de retirar, de podar un árbol nun xardín. Vale. Que debemos facer? Pois facer esa poda antes de que as ramas teñan 2 toneladas. Entendemos. Hoxe Vicente ben preparado para explicarnos como debemos talar ou como debemos podar nestes días. Sempre nos visita Vicente, faino para asegurarnos a nós, para que fagamos os traballos dun xeito correcto, que non teñamos que lamentar noticias como a que estábamos a comentar. E moitas veces aprendemos outro tipo de accidentes. Onte mesmo, en Chantada, tiveron que evacuar a un home en helicóptero por un accidente que tivo con un gran saco cando trataba de cargar un palé. Que puido pasar aquí? Bueno, eu sempre falo por o que leo nos periódicos, vale? Pero eu entendo que é un accidente derivado do que se chama suspensión de cargas, vale? Cando nos elevamos unha carga en un
un Big Bang, vale? Hai que ter en conta que o Big Bang moitas veces reutilízanse. Isto de aquí. Vale. Isto Eso aí, é non? un Big Bang. Onde vai a nova Eses area sacos- ou escombro, non? Ese saco ven homologado pois, por mellor para unha tonelada. Pero moitas veces eses Big Bangs reutilízanse moitas veces. E para outro tipo de usos, incluso de outros materiais. Outros materiais. E chega un momento en que esas asas que veis aí non están Non no aguantan. seu, Claro. non están novas. E que pudo ocurrir? Pois pudo romper. Eu entendo que se estaba cargando cun guindastre, vale? Xa. Entonces, que cousas debemos ter en conta? Evidentemente, usar material, revisar un material que non este danado, as eslingas que utilizamos para levar que non estén Eu pensei que danadas. eran para area solo ese. Non, é para todo tipo de material. podes usar para Podes varios meter materiais. grava, E decoración. canto peso pode soportar? Unha tonelada. Sí, hai que mirar as especificacións, pero normalmente ven por Pero grado. que nas mira? Que mira os libros de instruccións das ferramentas? Pero debemos miralo. E, sobre todo, ter moito sentido común. En cargas suspendidas, o maior sentido común é non porse debaixo desa carga suspendida. Cantas veces vamos pola calle e vemos os albañiles subindo un palé de ladrillo e o tío traballando Dende desde abaixo, sí, Pois sí, iso nos debe claro. fazer, é sentido común. É dicir, unha carga suspendida nunca debemos estar no radio de acción. Por qué? Porque hai unha cousa que se chama a lei de Murphy. Sí, que non debería caer, pero pode Pero caer. un día cae. Entonces, temos que loitar contra a lei de Murphy. Vale? E aquilo de malo será non me vale. Sabéis que a palabra galega é Sí, Ah, moi- mala será que Sí. nunca moi pasou, socorrida. nunca pasou. Nunca pasou. Hasta que pasou. O malo será a lei de Murphy pétase con malo. Pois eso loitaremos entón contra ese malo será. Nos minutos seguimos con Vicente Manso e demandando as consultas que querades para él. E el, hoxe, non falamos, Vicente, Sí, sí. hoxe cando te vin. Prometíchenos facer un banco de madeira en tan só un minuto. En un minuto. Como un minuto? Un banco de Un madeira. banco de sentarse. Banco de... Para a misa, para ir a Un misa. minuto? Para ir a Pero misa. como? No, bueno, sería un tallo. Vale. Un tallo para pelar as Entendo. patacas. Fantástico. Decímoslo ver, en tan só Caramba, un un minuto, minuto. que igual poden aprender a facerlo na casa tamén. Isto era de contado.